A Revolución Liberal entre 1808 e 1814, ou seja, a Guerra da Independencia. Imos a ver que en este período, aparte da guerra contra o invasor francés, pois produciuse a primeira revolución liberal en España materializada pois na Constitución de 1812 aprobada polas Cortes de Cádiz. Bueno, imos a empezar un pouco vendo onde deixamos a monarquía borbónica. Quedáramos en Carlos IV, se vos acordades, pois acabamos vendo no segundo tema pois a familia de Carlos IV. Aquí vemos a pinta de espabilados que tiñan todos. Bueno, pois era unha familia dominada por María Luisa de Parma, que era a raíña, e onde Carlos IV pois era un bonachón que do cual seu pai pois non se fiaba moito e procurara deixalo en mans de unhos validos como eran Aranda, sobre todo o conde de Aranda. Vale, que pasou, que sucedeu aquí? Pois, xusto despois da chegada ao trono de Carlos IV, pois empeza a Revolución Francesa. Entonces, ante eso, pois os ministros de Carlos IV pois collen moito medo, pensan que pode pasar o mismo en España que en Francia, e pechan as fronteiras. Tratan de evitar a entrada das ideas liberais. Mentras tanto, pois España únese á coalición cos austríacos, cos prusianos contra Francia, e, como decíamos, pois, en principio, o que eran reveses para a recén nacida República Francesa, acabaron formando un exército forte e acabaron derrotando as potencias que se opoñían á revolución. Entre elas, pois, lóxicamente, pois, a España. As tropas españolas, como di aquí, foron vencidas polo exército da Convención. E en ese momento, pois, fíxose co poder, chegou a facerse co poder un novo valido, un antigo guarda de corps. O guarda de corps era a Guardia Real, que era o amante da raíña, e ese valido pois era Manuel Godoy. Manuel Godoy era este personaxe, un guaperas, que un tipo así espabilado, que, como decimos, pois que se fixo co poder. Godoy opta por un cambio de estrategia e opta por aliarse con Napoleón Bonaparte. E opta por apoiar o bloqueo continental contra Inglaterra, que era o principal enemigo de Francia. Como decíamos, como vimos en temas anteriores, pois unha vez derrotados os países europeos, pois quedaballe Inglaterra e quedaballe o seu gran aliado, que era Portugal, tamén a Francia, que entonces tratou de prohibir que se comerciase por mar con Inglaterra. Portugal negouse e entonces Napoleón pois pretendía invadir Portugal. Asinouse con Godoy o Tratado de Fontainebleau de 1807, polo que se permitía o paso das tropas francesas a través de España para invadir Portugal. Hai quen di tamén que nese tratado pois, se lle prometía a Godoy ser rei de medio Portugal. Bueno, pois permiten pasar as tropas españolas, as tropas francesas establecense en Madrid e as tropas pois empezan a verse por parte do pobo como un exército de ocupación e empezan tamén as disensións na familia real. Por unha parte, pois o fillo maior de Carlos IV, o herdeiro, o príncipe Fernando, o futuro Fernando VII, pois conspira con outra xente contra seu pai para facerse el co trono. Estas conspiracións de Fernando VII e este malestar pola presencia das tropas francesas provocan un motín popular coñecido como motín de Aranjuez,
no que casi linchan a Godoy, tuvo que esconderse pois nos sótanos do seu palacio en Aranjuez. E, o resultado deste motín foi a dimisión de Manuel Godoy e tamén que Carlos IV abdica, cando o rei deixa de ser rei, abdica, e no seu fillo Fernando VII. En ese momento, pois Napoleón, que xa tiña as tropas en España, intervén e chama ou leva a familia real enteira a Bayona, a Francia. A sur de Francia. E ali, pois mediante presións, pois consigue que Carlos IV abdique definitivamente en Fernando VII e Fernando VII que abdique no seu irmán en Xosé Bonaparte, que a partir dese momento pois pasaría a ser o rei de España. Xosé Bonaparte, tamén coñecido como Pepe Botella, ainda que era abstemio, como decíamos, son os que se chaman as abdicacións de Bayona. Bueno, pois, mentras tanto, pois xa o pobo de Madrid, pois, levantouse ao saber estas noticias contra o invasor francés e empezou a Guerra da Independencia. Falando un pouco de Xosé I de Bonaparte, pois este era un rei moi ilustrado, reformista, e que, como decíamos, onde chegaban as tropas francesas tamén chegaban os avances da revolución. Apoyouse en moitos españois ilustrados que se chamaron afrancesados porque apoyaban os franceses e estableceu unha constitución, non unha constitución aprobada polo pobo, sino unha constitución dada polo rei, que é o que se chama unha carta outorgada. Que foi, que se chamou Estatuto de Bayona porque se deu en Bayona, entre outras cousas, xunto con todas estas abdicacións das que estuvemos falando. E esa carta pois supoñía a abolición dos estamentos e de todas as estruturas do antigo réxime e a promulgación de novas leis seguindo o modelo napoleónico de Francia, Código Penal, Código Civil, etc., que son os antecedentes dos que temos aínda hoxe en día. Como decíamos, pois o pobo de Madrid sublévase contra os franceses o 2 de maio de 1808, levántase en armas, ese levantamento é reprimido duramente polo exército francés e o que fai o pobo de Madrid pois é replicado polo resto de España e empeza o que se chama a Guerra da Independencia. En toda España, nas distintas cidades, formáronse xuntas que, ante a inexistencia dun poder, porque Fernando VII e Carlos IV estaban secuestrados en Francia, pois constitúyense eles en goberno, esas xuntas. Esas xuntas pois vanse agrupando, forman xuntas provinciais, e as xuntas provinciais acaban formando unha xunta central que asume o poder, asume a rexencia ante a ausencia do rei. Bueno, por un lado, formáronse guerrillas de xente, de patriotas que o que facían pois era fustigar as tropas francesas. Por outro lado, en España tamén estaba un exército inglés ao mando de Sir John Moore, que foise retirando cara a Coruña, pasou por Lugo, despois dunha épica epopeya no mes de xaneiro entre unha nevada pasando por o porto de Pedrafita, e foi derrotado na batalla de Elviña e tuvo que escapar para Inglaterra. Pero despois volveron os ingleses a desembarcar en Portugal co duque de Wellington e empezou xa a ofensiva definitiva contra os franceses. De todas maneiras, pois estes exércitos de guerrillas, o exército regular español foi capaz de derrotar os franceses na batalla de Bailén, na entrada cando se dirixían cara a Andalucía. Bueno, esa derrota de Bailén supuxo pois a chegada personalmente de Napoleón a España para ocuparse da guerra.
Houbo cidades que foron sometidos a asedio, como Xirona, como Zaragoza, bueno, Napoleón nunca chegou a controlar totalmente o territorio español. Como dice aquí, unha vez controlado o territorio, pois non chegou totalmente a controlalo, e despois desplazou unha boa parte desas tropas para invadir Rusia, porque Napoleón metíase en todos os fregados. Despois desta ofensiva francesa que supuxo casi o control do territorio, empezaron pois as victorias dos exércitos ingleses que desembarcaran en Portugal ao mando do duque de Wellington e que foron avanzando por territorio español apoiados por esas guerrillas e polos exércitos tamén españois. E foron vencendo aos franceses en sucesivas batallas, as Arapiles, San Marcial, etc. E foron expulsados os franceses de España e de Portugal. Bueno, cando foron definitivamente expulsados en 1813, pois Napoleón non tuvo máis remedio que recoñecer a súa derrota e asinou o Tratado de Valencé, polo cual liberou a Fernando VII e a seu pai e a súa nai e retirou xa definitivamente todas as tropas que lle quedaban en España. Como decíamos, mentras se estaba producindo esta guerra de independencia, pois a Xunta Central, a Xunta Suprema Central, que se constituíra en órgano de goberno, que estaba formada por todas estas xuntas locais que, como decíamos, trataban de suplir o baleiro de poder ante o secuestro da familia real en Francia, pois esta Xunta Central convocou unhas cortes que se convocaron en Cádiz, que era, pois, digamos, o único territorio que había en España libre de guerra, porque hasta ali non chegaran os exércitos franceses. Aí convocáronse deputados tanto de España peninsular como de América e, entre outras cousas, estes deputados pois asumiron a tarea de redactar unha constitución liberal. Esa constitución foi aprobada en 1812, a constitución que se chama de Cádiz, a PEPA, porque foi aprobada o día de San Xosé, e que esta constitución pois, era unha constitución clarísimamente, típicamente liberal, que establecía a soberanía nacional, o sea, o poder procede do pobo, a división de poderes entre legislativo, executivo e judicial, o sufraxio universal masculino e recoñecía pois, tamén unha amplia declaración de dereitos e libertades individuais, como a constitucións que se aprobaran en Francia. Tamén se tomaron unha serie de reformas pois, destinadas á abolición do antigo réximen, como a abolición dos morgados e todos os privilexios da sociedade estamental, co fin de implantar pois, un réximen liberal en España seguindo o modelo da Revolución Francesa. Esta Constitución pois, non se aplicou, non se chegou a aplicar directamente porque a situación de guerra en que vivía España pois, impedía esa aplicación e, por outra parte, os reis estaban secuestrados en Francia e os reis reservábase o poder executivo, aínda que en ese momento estaba sustituído por un Consello de Rexencia que presidía o obispo de Ourense, que era o que gobernaba no seu nome. Esta Constitución de Cádiz, pois tedes aquí un pouco a súa estructura, establece a soberanía nacional, unha constitución de ideoloxía progresista, establece a división de poderes entre executivo, que serían os reis e os ministros, o legislativo, unhas cortes unicamerais dunha sola cámara, e o judicial, os tribunais. O sufraxio sería universal masculino e os dereitos pois, recoñecíanse unha serie de dereitos individuais como imprenta, propiedade, inviabilidade de domicilio, igualdade ante a lei e en cuanto a relacións Igrexa-Estado, seguíase mantendo un Estado confesional. O catolicismo seguía sendo a religión oficial do Estado.
Bueno, esta Constitución tuvo moi pouca vixencia, porque nada máis chegar Fernando VII a España, pois derrogouna. Despois volveu estar vixente en determinados momentos, pero como decíamos, nun total como moito de 7 anos en total de vixencia.